Ola, bos días, un ano máis, estamos nas xornadas de carne de boi, bueno, non estamos, se remataron, por eso temos aquí todos os boletos das persoas que consumiron tapas. Lembrolles que hai dúas modalidades, unha que fan todas as tapas consumidas. Temos unha pequena incidencia, xa que un dos locales por cousa maior tivo que pechar, polo tanto, asumiremos que tapa toda a boleta completa, todas as que teñan, todas menos a 12 tamén, vale? Para deixarlo claro. Entón, primeiro, con Emily, que é a miña móvil fuente de hoxe, vamos a sortear quen teña todas as tapas. Témolas aquí, como vedes, con completos, botámoslos aquí, non dá nada, un pouco troncha, vale? E remeso un pouco, Emily, e despois remeses ti. Vale? Esta que teño os datos a deixo aí, non vai a ser que se nos caiga dentro. Entón, sacaremos unha e unha reserva, verdade? Por si acaso, sí? Vale, Emily, que aupo eu, ven? Entonces, remesemos un pouco e sacas unha, vale? Sin miralas. Damos unha volta e ahora saca unha. Mira hacia arriba, encima dentro e unha. A ver, encóntrala. Unha, dame unha. Unha. Vale. Está completa? Vale? Sí? Ten os seus datos. Queredes que diga os datos? Sí? Digo o nome? Martiño Rivas Peteiro. Vale? Entonces, esta sería titular. Ahora colle un suplente. Que non vamos a decir o nome, pero guardarémoslo por si esta persoa non a damos localizado. Colle outro. Venga, tú podes. Ten todas, como ben vos contaba, pon o 12 que estaba pechado, por lo tanto sería válida, e temos os seus datos, por lo tanto, este sería o reserva, de acordo? Temos que, nos veis aquí, temos que retirar todas estas, espera, Emily, que temos que retirar todas estas, e vamos a meter as que terían 5 ou máis tapas. Lembro que hai que botar unha tapa que comemos, é dicir, non podemos botar a mellor tapa e se non as comemos todas. Destas temos un montón. Vamos a meterlas así. Remeso un poquinho, destas temos que sacar, se non me confundo, 3 vales de 60 euros. Es que tin deciros que o vale de todas as tapas consumidas é de 250. Espera, que vamos a hacer? ¿Cuánto comeron estos días, Tenemos que repartir. Hay que moverlos. Todos tienen que tener unas posibilidades. Tenemos que desfacer este orden y tan simple que traía. ¿Qué te parece? ¿Estará xa? ¿No? ¿Damos outra volta máis? Ahora puedes ya? ¿Sí? Primeira, sacamos unha, mirando para donde queiras, unha. Remexas un pouco. Unha solo, vale. Nos saca unha, 1, 2, 3, 4, 5 e bota unha. Sí, bota unha das que consumiu. Manuel Torres Manteiga, entendo. Unha grafía así un pouco parecida a miña. Primeira, damos unha volta, espera que te axudo, que son un montón. Estas que se quedan pegadas, damos unha volta, venga, outra. Vamos, Emily. Temos moita faena hoxe de mañá, así. Unha, temos unha, 1, 2, 3, 4, 5 e bota a unha que consumiu. Perfecto. O segundo premiado é para Francisco Escudero González. Só queda unha. Remesemos outra vez. Vamos abaixo de todo. Esta que se nos queda por aí. Ala, colle outra. Venga, Emily. 1, 2, 3, 4, 5 e bota, ben, consumida. E o terceiro é para José Antonio Rodríguez Fernández.
Estes son os tres vales os de 60 euros a consumir no comercio de hostelería de Llariz. Ahora vamos a sacar, temos que seguir traballando, mira. Vamos a darle unha volta, vamos a sacar tres suplentes, que non diremos nome, pero si non damos contratado con estas personas que sí que foron as premiadas dos vales de 60 euros, pois tiraremos de suplentes. Te toca, Emily, venga, outro. Veña, que se acabamos. Solo nos quedan tres. Un, mira que vamos a comprobar, 1, 2, 3, 4, 5, como máis. Perfecto, primeiro suplente. Poño aquí para non confundir, damos outra volta. Facemos un buen equipo, Eu levo o papel duro de remesar, que pesan un montón, porque comeron moito estes días. Venga, outro, sacamos un suplente. Estamos acabando, Unha solo, aí, perfecto. 1, 2, 3, 4, 5. Está perfecto, segundo suplente. Damos unha última volta. Espera, damos unha última volta e sacamos o último suplente, vale? Venga, 1,